Na costa galega atópase a maior concentración de barcos afundidos do mundo. Hai identificados 1.600 naufraxios, pero estímase que a cifra de unidades arqueolóxicas é superior a 8.000. Restos de grandes transatlánticos e barcos que transportaban chumbo, prata, estaño e ata ouro descansan baixo estas augas xunto a numerosos buques de guerra. Do patrimonio submarino galego calcúlase que a metade dos barcos afundidos se atopan localizados ao longo da Costa da Morte. Si Galicia é a costa de Europa con máis naufraxios documentados, o epicentro está na Costa da Morte. A Costa da Morte, que vai desde as Sisargas ata Fisterra, coa área, incluído as áreas marítimas destes dous puntos, concentra unha serie de naufraxios singulares, significativos e moi coñecidos que falan da historia comercial e da historia militar de Europa. Orixinalmente, a Costa da Morte comprendía o espacio xusto entre este sitio no que estamos, o Cabo do Roncudo e o Cabo de Vilán. Solamente este tramo de costa, litoral, era o que se chamaba a Costa da Morte, precisamente por percances que había cos barcos. A Costa da Morte aparece no xornal El Noroeste, no 1904, en Xaneiro, relativa a unha crónica sobre 3 naufraxios. Estamos falando de 1904, pero xa hai indicios de que a partir de 1890, coa catástrofe do Serpen, que era coñecida en Inglaterra como a Costa da Morte. A sucesión de grandes naufraxios a partir do século XIX e o nacemento do topónimo Costa da Morte acrecentaron a aparición dunha lenda negra que sinalaba aos nativos da rexión como culpables dos afundimentos. Son os coñecidos como raqueiros. É o inicio da lenda negra, cando se empeza a falar de que na Costa da Morte hai aldeas dedicadas ao naufraxio e ao saqueo de barcos. Nace precisamente aí, a finais do século XIX. Cada barco que iba a pique e as precariedades que tiña toda esta zona, da fame que houbo durante moitos centos de anos, pois calquera cousa que traía, pois era sempre benvida. De feito, cando un barco grande iba a pique, viña todo o mundo a rapiñar. Xa se decía que había unha oración irlandesa que decía: Señor, que non naufrague nadie, pero que se naufrague, que naufrague aquí. Que as necesidades que hai, tendo aí para comer e valo deixar, iso é absolutamente certo e real. O dos raqueiros existiu porque era a necesidade. No século XII xa estaba o que se chama derecho de quiebra, non? Que seguramente do lugar o que chamamos hoxe andar as crevas, andar os restos que tira o mar ás playas, non? Ese derecho de quiebra xa lle daba aos veciños o dereito de apropiarse daquelas cousas que viñan á costa, claro. Incluso dos restos naufraxios. Eso despois derivou en que se había, pois eso, cuestións organizadas para que naufragaran os barcos, que había os naufragadores. Pero eso aparece na prensa, porque si vamos aos xuicios de guerra, aos xuicios mercantís, a recoller as testemunhas dos náufragos, das compañías de seguros, nunca, ningunha, hai unha referencia oficial a que algún deses naufraxios fora provocado desde terra. Pese a lenda, as verdadeiras causas dos accidentes están relacionadas coa peculiaridade climatolóxica e o carácter agreste dunha costa especialmente perigosa para a navegación. É unha costa moi agreste, no cal hai baixos fora de terra, nos cales iban tocando os barcos, porque daquela non había cartas como hai agora, nin axudas á navegación. Agora os barcos pasan a 20 millas, antes pasaban pegados á costa. Entonces, ao non conocer a costa, pois era cando naufragaban. Esa zona, pois, sempre, en todos os derroteros, en todos os portulanos, se marcaba como unha zona de características especiais, climáticas e, sobre todo, de baixos peligrosos. É que os baixos teñen os baixos que hai por aquí, teñen pouco fondo. E se coincide, por exemplo, cando está o mar, baixa mar, ainda teñen menos.
E hai baixos que son moi falsos, nós chamámoslle falsos, é que igual está cerca del e en 2 ou 3 horas non rompe. E igual chega un momento que rompe. Son unha formación rocosa, vale, que hai algunhas, como a maior, a tiñosa, que chegan a salir un pouquiño fora do mar, como 1 metro, 2 metros, vale, pero despois hai unha cantidad de rochas que nunca chegan a salir fora da agua. Son pedras que están agochadas no mar. Todo isto que ves por aquí, mira como ves ahora, no Roncudo, ahora ves, hai algo de mar hoxe, pero ves os baixiños que rompen, que están ao mellor a 5 ou 6 brazas de fondo. Pero como haxe algo máis de mar, todo eso é unha rompiente, porque ese é o fondo que hai aí, hai 10, 15 metros. Lógicamente, eses grandes barcos tiñan un calado bastante superior a un barquiño máis pequeniño de pesca, todos pasaban por riba, abríanlle unha brecha ou facíanlle un furado e vía de auga para o fondo. A sucesión constante de naufraxios conferiulle á Costa da Morte un carácter especial. É tal a súa influencia que ata existe unha toponimia propia para nomear aquelas zonas relacionadas cos accidentes. Todo ten nombre, aquí cada cousa que ves, todo ten nombre, e todo ten un porqué. Ali chamamos o petón do Delmiro, porque morrío, aquela cruz é do fillo de Delmira, entón chamanlle o petón de Delmiro. Depois temos no Roncudo, na aldea do Roncudo, en baixo, hai outro baixo que chaman o Padova, porque o barco que investiu aí e que foi a pique chamábase o Padova. En Laxe, en Camelle, teñen a Taín, que era un barco que se chamaba Taín. Nas Sisargas, unha das islas, chamase Malante, que era como se chamaba o barco que investiu contra ela. Por exemplo, a Hoja do Vapor, a Pedra dos Coiros, ese tipo de pedras teñen un nombre por algo, non? Ese nombre puxeron os mariñeiros, pois a mellor fai 100, fai 200 anos, porque ali se afundira un barco que levaba coiros, ou porque se afundía un barco que era de vapor. Unha das voces con máis autoridade á hora de falar de naufraxios en Galicia é Pepe de Olegario, un mariñeiro xubilado de Sardiñeiro, en Fisterra, que dedicou toda a súa vida a localizar e investigar naves afundidas ao longo de toda a costa. Quen son eu? Un pescador, hombre, eu son un pescador. Dediquei-me toda a vida, a minha ilusión foi pescar e ir ao mar a traballar. Bueno, aquela medio de vida que había, tiñas que ir ao mar ou tiñas que ir de labrador, o carpinteiro, bueno, o mar, porque na miña casa meus pais eran mariñeiros, tiñan os barcos de vela, lancha, botes, a minha ilusión sempre foi ser desde pequeniño mariñeiro. É así que eu nunca quería ir á escola. Eu tiña 4 ou 5 anos, en vez de ir para a escola, iba para os barcos. Pois chegaba a casa, levamos nada de paus, pero compensaba, prefería levar os paus antes de ir para a escola. Xa dende os seus inicios como mariñeiro, Pepe decidiu apostar pola tecnoloxía e facerse cos medios necesarios para rexistrar todo aquilo que localizaba nos fondos mariños. O barco que comprei foi cando vim da Marina no 63. E tiña pouca máquina, pero comprei o barco, creo que valiu 75.000 pesetas. Eu puxiña a sonda mellor que había no mercado, 100.000 pesetas, valía unha sonda, unha Sinra. A miña sonda sempre daba marcha, eu salía de puerto, e toda a vida a sonda marcha, sempre para mirar como estaba o fondo, registralo, facendo planos. Eu tiño o mar todo planificado, por terra, croques, todo base de croques, teño aí na casa. Todo o mar, teño pedriñas, todo marcado, todo que é a plataforma de Muxía hasta Muros, teño todo marcado, todo. Non hai rincón de mar que eu non hai centímetros de mar como o barco non pasaba por encima. Ao comezar a traballar no mar, Pepe decatouse de que moitos barcos afundidos eran un auténtico oasis de bancos de peixe, no que se daban as condicións óptimas para a súa cría. Estes puntos convertéronse axiña en cotizados caladoiros para os mariñeiros da zona. No 66, aquí xa empezamos a pescar o badexo aquí nun barco, fui no Bonifaz, un barco que foi un petrolero de Canso, que aí dou moito peixe, badexos meros, e sigue dando ainda. Ese barco foi unha mina. Había días que eran uns 15, incluso hasta 20 barcos, tiñamos entre Finisterra e Sardiñeiros, había unha dúcia de barcos aquí, Muros, todos pescando encima dese barco. Todo o mundo quitaba 200 kilos de badexo, o que non pescaba 200 kilos pesaba 500. Aí salían miles de kilos todos os días. Ese barco era unha mina de badexo durante moitos anos. Ti estás pescando nun sitio e sabes onde hai fanecas, onde hai pintos,
donde hai alfóndigas, donde hai badexos nos cabezos, e sabes onde está o mero. O mero o que quere é un sitio donde esconderse, donde haxa covas e que haxa fondo. O peixe cría por todo, pero estes barcos que suelen estar na playa, é claro, un barco destes 100 metros, 80 metros, un montón de ferros de forados, o peixe métese nos forados, e aí cría ese peixe pequeno, grande, vive, come un do outro, tal, é un medio de vida. E no medio do desierto, se hai un árbol, se hai algo, aí hai vida, aí a paxaros, no mar pasa igual. Co tempo, os patróns dos barcos de arrastre acabaron por reportarlle a Pepe canta anomalía atopaban no fondo mariño. Esta información servíalle para completar o seu extenso rexistro e localizar lugares onde ir pescar co seu barco. Pedindo información, que eu sei que tuve moitos amigos na pesca de arrastre, desde Muros, Ribeira, Vigo, Marín, Coruña, todos esses barcos de arrastre grandes que andaban por aquí, conocía o seu. Os peixes estes que encolliu moitos, que os descubriu moitos, foron os barcos arrastreros. Iban rastreando coas artes de arrastre, entonces quedaban firmes nel, embarraban neles, entonces claro, tiñan que marcalos. E me pasaban información, todo quanto había no mar, porque eles querían saber onde estaba o barco para separarse, porque me arrastrando as redes e o enganchaban era un desastre. Eu quería saberlo para pescar encima deles. E cando me decía, mira, en tal sitio hai un ferro, iba ali, e por dicíame, que Pepe, como está a situación? A que se den eu, a ver, dama, e daba ya exacta, onde estaba. Entón, todo me chamaban para saber aquí, busca este ferro, que todo me daban información a min. Ten habido patróns de pesca a miña casa, e joder, pero tens máis información que a min. Pero teño de todos, ti terá túa, pero teño de ti, todos os barcos de mar. Pepe comezou a interesarse cada vez máis na localización de barcos afundidos. Eran zonas tan beneficiosas para a pesca que adicaba xornadas enteiras no mar á procura destas marcas. Eu teño ido para o mar moitas veces sin carrada. Eu iba para o mar a buscar barcos, sin saber que non iba a pescar. Teño chegado a Boca de Cormen, a altura por fora de Camariñas, Boca de Cormen, embarcar en barcos grandes, en barco de arrastre, amigos meus que conocía, embarcar a bordo, ir con eles todo o día ao barco e mandarlo para casa. Depois xa pescaría, me chegaba un día para ganar a semana, para saber onde había un barco, claro, un barco que estaba durante 100 anos, que nadie pescou, sabías que o día que colleras que tiñas un mes asegurado. A localización dos caladoiros asociados a barcos afundidos era un segredo moi valioso. Cada mariñeiro gardaba as súas marcas como un tesouro que só compartía cos seus. No mundo antes era moi limpio, non compartí con nadie, mentre onde ven ao mar, esa secreto era para mí. Os planos meus non llaban, adiós. Os arrastreros que me daban a mí os planos, que pedíamos, incluso me mandaba copias, pero a xente de baixura, todo o mundo, porque joder, se eu vou para o mar, están buscando un barco 2 ou 3 días sen pescar, sen ganar patacón, e outro día enseñarlle, amigo, búscate a vida, pero todo o mundo moi cómodo. Por eso que a xente, unha vez que se descubre para todos, xa vai todo o mundo, pero cando se descubre un caladero destes, normalmente non se dicía, ni se publicaba, se guardábase como un ben familiar. O sea, isto é pos meus fillos, para min, é máis. Se ves que ven algún barco cando eu estou pescando, largabas tal para que non che colleras marcas. Os cascos dábanos por clave. Falaban dabanche o número, pola fila 4, dabanche, pola fila 4, mira o número de baixo, o número outro, está en ese fondo. Todo por clave, non Dios os entendía. Eu tiña clave, como o barco dese tiña clave. O pescador é solidario na necesidade, non te deixa morrer afogado, pero no resto, cada un mira o seu. Eu, se che dixo a ti onde estou pescando os meros, mañá non me deixas un. Bueno, antes claro, que era secreto. Hoxe xa non, porque hoxe, con isto do GPS, o amigo dalle ao amigo, e o outro amigo dalle ao outro, entonces hoxe todo o mundo sabe todo. A curiosidade de Pepe aumentaba con cada barco que atopaba. Así, ademais de rexistrar a súa localización exacta, tamén investigaba a súa historia. Xa quedei sen vista. Tengo 8 días lendo todos os libros de naufragios, todos que poden papalos, xa peno seu.
e fun puñendo, bueno, depois fixen barcos de costa, había aquí na línea de costa, durante moitos anos foron moito anos ao fondo, había que meteros ali a contar a historia, fun puñendo aí, hasta que xa me cansei xa de facer. Bueno, tanto así que me jubilei, fíjate, eu tiña contactos con todos os barcos de arrastre, todos me chamaban, cando coñían un objeto me chamaban. Pois depois de jubilado, ainda tardou anos, me estaban chamando, Pepe, anota este que non tes. Claro, iban barcos ao fondo todos os pesqueros, anota aí que non tes. Pero claro, teño plano feito, teño todo escrito, poño un barco aquí onde eu poño, teño que tirar con todo e empezar de novo. Así fixen. Moitas veces rompían o plano, tuve que empezar a fazer de novo porque aparecían barcos ainda, non me chamaban máis que non quero saber máis. Os planos elaborados por Pepe teñen un valor incalculable e son unha das principais fontes de información sobre afundimentos en Galicia. Neles atopamos unha gran concentración de naufraxios de diferentes tipoloxías e épocas. Algún deles, como o Serpent, deixaron unha fonda pegada na historia da Costa da Morte. E aí no Punta do Boi temos o Serpent, que é un torpedeiro, cruceiro torpedeiro da Royal Navy, que perdeu 172 homes, salváronse 3, na Punta do Boi, na costa de Camariñas, e aí se construíu un cementerio dos ingleses, que é unha referencia tamén dentro da historia dos naufraxios, non? Unha referencia física onde todo o mundo ten que ir. E nunca fora o cementerio dos ingleses. É verdad que me impresionou aquelo, e ves donde foi a pique o barco, aqueles baixos e tal, cando eu tamén li sobre o Serpent, non? Que tomaban o fondo un escandallo que se chamaba, daquela non había sondas, non había nada, e pasaba de repente de ter brazas, miles en brazas, a baixar e colleu todos aqueles aguillóns, porque son como aguillóns, e claro, cortaba, vamos. A sonda que había antigamente era o escandallo. O escandallo é un trozo de plomo, pode ser de 8 kilos, incluso 10 kilos, depende da profundidade. Hai escandallos para arriba, mas para a costa. Abaixo levan sebo, pois tocase a pedra e depois unha corda con metros e miras a 100 metros, 200 metros, entón por profundidade miras ao plano, sabías máis ou menos se ibas moi en terra, moi afora, se te habías desviado do rumbo. E para entrar en puerto, sabías para fondear ou algo, que fonda había para poder fondear, hasta que ven a sonda. O do Serpent non foi o único naufraxio que tivo lugar na Punta do Boi naquela época. A finais do século XIX, houbo outros 2 grandes accidentes que se saldaron con numerosas vítimas. E tamén nese lugar hubo outros 2 grandes sinistros, que son o do Iris de Hull e o Trinacria. O Iris foi no ano 83 e o Trinacria no 93, todos a finais do século XIX. Nos 2 casos hubo unhas pérdidas en torno a unha trintena de persoas en ambos casos. No Iris era un barco carbonero inglés e no Trinacria era un barco de pasaxe. O que pasa é que nese momento non iba cargado con pasaxe, non? Senón o sinistro sería maior. Por iso que eses 3 pecios que están na Punta do Boi pois marcan un pouco o inicio da lenda negra e son historia naval de Inglaterra, pero tamén da Costa da Morte de España, non? Son 3 grandes referencias de naufraxios ingleses. Aínda que tivo menos repercusión no noso país, anos antes destes afundimentos, no 1869, tiña lugar a catástrofe do Captain, a segunda con máis vítimas da costa galega, e todo un fito na historia internacional dos naufraxios. O máis mediático foi o Serpent, non todos o sabemos, porque os corpos foron parar á praia, pero o máis impactante, o máis trágico, foi o acorazado inglés de Captain. O Captain foi o gran naufraxio da Royal Navy nas costas da Península Ibérica, foi despois da Madalena, a fragata Madalena, o naufraxio onde máis perdas humanas hubo en Galicia, e polo tanto estamos falando dunha gran referencia para a historia da Royal Navy e para a historia internacional dos naufraxios. Un barco moi importante para os ingleses esta perda. Hai que pensar que o memorial do Captain está na Catedral de San Pablo de Londres ao lado da tumba de Nelson. Eso marca a importancia que lle dan os ingleses a perda do Captain. Era un barco que era esa lucha, esa loita que había entre a navegación a vela e a navegación a vapor.
entre os diseños feitos por artilleros, que foi o caso este, ou o diseño feito por ingenieros navales, ao final ganou o ingeniero naval, pero a costa de moitas vidas do diseño que había feito o capitán Cols, non? No ano 1800, bueno, e pico, non sei agora, donde morreron 472 personas, creo entender, polo que eu leera, e salváronse 12, que viñeron nun bote salvavidas durante horas e horas a deriva e viñeron dar aquí a playa, que lle chaman aquí a playa da Ribeira, donde foron atendidos polos fisterráns da época, poñámonos en contexto, no ano 1800 e pico, e daí foron a Corcobión onde había un consulado inglés. Aquí non foi tan... Foron uns náufragos que viñeron tal, que podía haber salido algo no periódico. En Inglaterra, sí. En Inglaterra pues, está na Catedral de San Paul, todos tienen monumentos en todos os lados. No, hai que reconocer que foi moi mediático ali. Moi mediático porque además era el nova más. Era para eles é como se fose, eu que sei, el Titanic, ou como se lanzas el cohete a la luna e se te explotan en la mitad del camino. Pero temos que remontarnos a finais do século XVI para atopar o maior naufraxio da Costa da Morte. 25 barcos da Armada de Martín Padilla, baixo o reinado de Felipe II, afundiron nunha zona próxima ao Cabo Fisterra. Neste suceso morreron 1.706 persoas. Temos entre os naufraxios importantes, hai que contar con unha armada que perdeu Felipe II, a chamada Segunda Armada Invencible, a Armada de Padilla, que no 1596 perdió 25 barcos, deles 6 ou 7 grandes barcos, naos, galeóns, barcos de certa envergadura, nas cercanías do Cabo Fisterra. En ese caso, cando se fixeron os recuentos, dos que se perderon, o sea, dos que naufragaron, que foron 25 barcos. Estes barcos non eran só barcos de guerra ca súa tripulación, senón tamén que levaban soldados, porque eran uns barcos con idea de desembarcar, co cual os barcos levaban unha cantidad de tripulantes. Así o Galeón Santiago levaba 600 personas, que non se salvou ninguén, que se sepa. Pero nesa morreron 1.706 persoas, nesa noite, do 28 de outubro de 1596. Morreron aquí nesta zona, morreron 1.700 personas. Nestas playas quedaron, esta playa tuvo que estar chea de cadáveres nunha noite, pois non é nada sequestrado. Pois morreron 1.700 personas e salváronse 2.000. Por aquí, collendo en carro de cabalos e levando para o Joreso da flota que quedou, porque hai un montón de barcos de Mediterráneo e de Portugal, para asentarse no Joreso da Coruña ou Santander, para ir para Inglaterra. Colleron estes homens xa morimundos e leváronos para embarcar a flota para pelear que moral levaría esta xente depois de morrer, sabendo que ia morrer outra vez, e salvarse da morte e morrer outra vez. Claro, Felipe II quedaba no seu palacio. Os restos de embarcacións atopados nos fondos mariños tamén nos falan do papel estratéxico que xogou esta zona do Atlántico durante conflitos bélicos que marcarían o devir da historia mundial. Por unha parte temos o barco do gas, que era o North Atlantic, no ano 1943, que se naufragou en Camariñas. Ese era un barco que estaba suministrando gas e tamén mercancías aos submarinos alemáns. Por eso que é un barco importante que nos fala de como as costas galegas durante a Segunda Guerra Mundial serviron de base de acopio para o suministro tanto de submarinos como tamén incluso de avións, ¿no? Que facían aquí escala en Galicia, ¿no? Hai polo menos 2 pecios localizados que poden ser susceptibles de ser un submarino da Segunda Guerra Mundial. Un deles, o máis probable, está fronte a Musía. Aquí tamén este pois é un pecio curioso porque nos está falando da implicación de España e de Galicia na guerra submarina na Segunda Guerra Mundial e tamén na Primeira Guerra Mundial. A importancia que tivo Galicia dentro da guerra do Atlántico, da batalla do Atlántico, da guerra submarina, e de novo estamos falando de pecios que teñen un valor singular a nivel da Segunda Guerra Mundial e, por tanto, da historia mundial da navegación.
existe un auténtico museo somerxido na Costa da Morte. Restos de petroleiros, barcos de pasaxe, navíos de guerra, cada un deles agocha unha historia concreta, en moitos casos, tráxica, que segue viva ao longo dos séculos. O que morreron aquí foi o Bonifaz, para que na millas oeste de Finisterre, foi un petrolero que investira con outro barco, con outro petrolero de doble tamaño que ele, e plantou lume. Este barco ia vacío, iba para o dique, pero levaba mulleres dos mariñeiros a bordo, e plantou lume, morreron 25 ou 30, ahora mesmo teño aí a nota. E plantou lume no barco, e por onde tiña, na parte de popa onde tiña que ser a xente, tiña lume. Entón, se querían por partillos, nunca habían, e foron para o fondo do barco, estuvo un montón de tempo ainda a flote, pero non había forma de salir para fora, estaba o lume ali. E foron para o fondo, ca xente dentro, que non había forma de salir porque tiña o lume na porta. Varios barcos de pasaxe que son os pioneiros dos transatlánticos, dos barcos de pasaxe, de viaxes, que naufragaron en Galicia, que tiveron unha gran repercusión a nivel de prensa e a nivel da literatura, sobre todo no mundo anglosasón. Hai dous que sucederon en Galicia. Un foi o Liverpool, o Great Liverpool, na ría de Cee, e outro o Solway en Baldallo, en Carballo. Estamos falando de sucesos de barcos de pasaxe, barcos destes de paletas, de rodas. Temos esa imaxe típica do Mississippi, deses grandes barcos que iban a India, que iban a Alexandría, iban con pasaxe para a India, non? Para as colonias británicas, os primeiros que levaron turistas. Certo que para min o máis importante dos que temos localizados é o Solway. Era un correo inglés que se afundiu no 1843 sobre 70 metros de eslora, era de vapor mixto, a vela e a vapor. Non existían a hélice naqueles tempos aínda, e levaban rodas de paletas, como os típicos barcos do Mississippi. A Bayonés é de 1803, era un barco que con ser un barco relativamente pequeno, pois sí era moi famoso en Francia, porque había luchado contra os ingleses, digamos, que lle tiñan un pouco de ojeriza a este barco e viñan a por él. Encontráronse aí na Punta do Cabo, cando xa estaba acorralada, é o que fixeron, porque viña da zona das Antillas. Chegaron aquí, meteron o barco aí, e a medianoite plantaronlle lume, ca súa tripulación de 200 mariñeiros franceses. Outro sería o Blas de Lezo, o cal tocou en frente a unha pedra que hai ao lado do Cabo Fisterra, que se chama o Centolo. Tuvo moita repercusión porque foi nunhas maniobras militares e quiso bordealo por terra para tallar. E acabou fundíndose, era un barco insignia da Armada, de 132 metros, e acabou hundindo a 5 millas de Fisterra, ao leste. Aquí, no 1929, quero recordar, aquí diante, aquí a dúas villas, hai unha pedra aí, fora deste yate, e con niebla un barco francés, o Emilia, 700 toneladas de manganeso traía. E recordo, contaban os vellos que quedou a zona contaminada, porque a xente daquela vivía no inverno da pesca, e no verano iban a Sardiña fora, pero durante o inverno aquí en Malabatía, cando salían a pescar aí, o Adexo, o que fora, e quedou contaminada esta ría, non quedou un peixe aquí, e xa tuvo que emigrar, uns para Santander, outros para Minas Pasturias, e outros... Por exemplo, Matthew Kay, descubrise, estaba documentado, o sea, sabíase que en la costa de Finisterre e tal. Sin embargo, pois eso, buceando en internet aparece unha esquela en inglesa de un tío que había tal, non sei que, entonces tiras del hilo, e dixe que, bueno, que el barco ao final tuvo que ser aí. Ao mes seguinte ou así apareceron os restos. Sabíase que había restos, pero non sabía de cal era, non? Hai outros barcos menos coñecidos, pero que teñen tamén moita importancia na historia da navegación mundial. Por exemplo, o Las Dos Catalinas, que é un pecio localizado en Camariñas por uns canóns que encontramos fai uns anos, pois ese é o último barco que perdeu España na Guerra de Independencia de Estados Unidos. É un barco da Armada Española, porque é un barco napolitano que traballaba para a Armada Española, que traía tropas do Marqués de Lafayette franceses, regimientos franceses, que viñan repatriados da Guerra da Independencia. Dentro das pérdidas da Armada Española está recollido como o último barco perdido por España na Guerra de Independencia de Estados Unidos, no 1783. É un pecio, polo tanto, de un gran valor histórico e foi localizado recentemente.
Pero se hai un barco que marcou a conciencia colectiva entre os veciños da Costa da Morte foi o vapor inglés Nil. O seu afundimento deu lugar a unha das anécdotas relacionadas co naufraxio máis famosas da zona. O Nil naufragou, é un barco francés, tiña pasaxe, pero sobre todo era un barco mercante, naufragou no ano 1927 nas costas de Arou, en Camariñas, e levaba de todo, levaba mercancías de todo tipo que foron moi ben aproveitadas pola xente cando chegaba ás costas, non? Entre os recursos que trouxe o Nil, pois foron tamén algunhas caixas de leite condensada, cos que os veciños da zona de Arou e Camelle pois pintaron algunhas ventanas, algunhas portas que se encheron logo de moscas. Ademais das inclemencias meteorolóxicas e o carácter agreste da costa, os colosos navais foron outra das causas principais dos naufraxos que tiveron lugar nestas augas. No entorno do Cabo Vilán, no século XIX, hubo varios sucesos de barcos, de colosos navais que chocaron e perderonse ambos ou un deles. O máis famoso choque foron os de dous vapores de transporte de carga e pasaxe, non? Que era o Douro e o Irurac Bat, un español e outro inglés. Aparte de que perderon máis de 70 persoas nese choque e perderonse eses dous grandes barcos, que eran barcos modernos na súa época, non? Estamos falando de 1883, a 15 millas do Cabo Vilán, 13 millas das Sisargas. Pois ese choque tamén foi famoso porque a finais do século XX uns cazatesoros deron co Douro, co pecio do Douro, e sacaron dai varios miles de monedas de ouro que foran vendidas no mercado internacional, non? Houbo un rifirrafe a nivel internacional de reclamación dese tesouro. Foi un gran tesouro que estaba en frente ás nosas costas, que avispados cazatesouros con licencias para a investigación de andar a sardiña e a bancos de peixe, pois lograron sacar un botín realmente importante. Durante o século XX, a falta de protección do patrimonio submarino deu lugar á aparición de todo un negocio dedicado a despezar os restos das embarcacións afundidas. Si, os barcos que había en terra que foron a profundidade foron desguasados prácticamente, o que estaba máis profundidade xa máis complicado, porque daquela os busos tiñan o limitado, tampouco non podían baixar a moita profundidade. Sendo rapaciño eu aquí houve moitas empresas de desguace, en Finisterre houve 2 ou 3 empresas, en Corcobión 2 ou 3 empresas, en Lira tamén. Claro, a chatarra valía moito. Daquela Seguridade Social, a xente traballaba por unha tasa de caldo, con un remache pagaba un obrero, era moi rentable, fixeron moitos cuartos das empresas. Hai que pensar que durante prácticamente todo o século XX non existía o patrimonio submarino. As leis de protección son de finais do século e realmente tiveron unha efectividade escasa e moi tardía, non? Entonces, durante prácticamente todo o século XX estamos falando de chatarra que era comprada legalmente por compañías de desguace ao armador que perdía o barco ou logo que eran barcos antigos dos que se sabía onde estaban e que esas compañías pois intentaron sacar o máis rentable, que sería a zona da cuberta, a zona de material de bronce, algunhas partes significativas deses pecios. Entonces, claro, hubo moitos dos barcos máis coñecidos pois sufriron un sistemático ataque por parte destas compañías de desguace que non eran de ninguna maneira, non estaban facendo un dano cara ao patrimonio porque non existía ese patrimonio como tal. Nas Sisargas hai un barco tamén moi famoso, vale, que se chamaba Magnánimo, era un galeón de guerra español, e pola niebla encallou nas Sisargas. De feito, hoxe en día hai unha pedra que chama o Magnánimo, vale, encallou ali. E ali o barco era de madeira, bueno, en teoría desartillar, doulle tempo a vacialo, vale, pero ainda así o barco acabou afundíndose ali, bueno, desfixo o mar e tal. E teñeme contado os vellos aí Castelao, que xa está retirado, contoume que chegaron a quitarlle os cañóns
Estou falando fai 40 anos ou 50 anos. Trouxeronnos para a terra e din que tuvera ali, onde está aquela grúa, estuvo ali, botaron ali meses hasta que o levaron para a chatarra, os cañóns. Así que imagínate, pero naqueles tempos non se trataba iso como importante. Era ferro, non tiña máis valor que aquel. Por sorte, coa chegada da lexislación do patrimonio submarino, hoxe en día consérvanse gran parte deste xacemento de barcos único no mundo, moitos deles aínda por descubrir. A historia e a pegada que deixou nos veciños e mariñeiros da zona cada un deses naufraxos dan boa conta da importancia dunha Costa da Morte que agocha verdadeiros tesouros somerxidos.